Tratar no primeiro sketch da noite, falaremos dese apagamento que sucedeu o lunes pasado, así que recibimos xa a grandísima Eva Iglesias. ¡Dios! Pensé que estás moi preocupado por tu nai, La madre que me parió. Mamá, onde estabas, por favor? Que vanche trasplantar o corazón. Non podes andar dando paseos, por favor, que sufro. Falteime porque tiña un formigueo nas pernas. Como formigueo? Formigueo. Pero formigueo é gravísimo, pero... Ai, Dios. Enfermero! Como formigueo? Tiña formigueo no medio das pernas, tiña jala de mexar, coño. Mamá, xa cho dixe 1000 veces, tes que mear na cuña, mamá, na cuña, tes que mexar. Na Coruña? Arre, carallo, la fai falta ir á Coruña pa mexar, eu pensei que se podía mexar aquí no Hospital de Santiago. Como vai ir á Coruña mexar que está mal da cabeza, Dios mío? Mamá, Ti non formas, tes o corazón mal, tes que ter reposo absoluto. Que fas con eso? Que fas con eso? Anda todo o mundo con el polo pasillo. Pero eso para o suero. Ti non tes suero. De quen é eso? Pa que sabes, tío, que teño eu? Sabes ti se teño suero ou non teño suero? Que fas con eso? Eso será de alguén, digo eu. Isto non é de ninguén, de que vai ser? Isto estaba ali colleno e punto final. Non é de ninguén. Ten que ser de alguén, lo. Vai entrar aire pola vena e vaise joder. Vai de listo e ahora vaise joder. A ver, acóstate, va. Tranquilo, home, que estou ben, Dentro dunha hora vas ter un corazón novo, vale? Vai ser maravilloso, mami. Sí, coítame ben. Se non salo desta, dille a teu pai... Que non digas tonterías, mamá. Non digas tonterías, xa sabes, o dixo a doutora, que este médico é dos mellores. Estudou con Diego González Rivas, que é unha eminencia. Sí, pero escoita, se non salo desta, ti dille a teu pai. Que non lle vou dicir nada, mamá. Jolín, mañá ímonos rir desto, ti máis eu xuntos. Sí, pero se eu falto, dille a teu pai. Non escoito, mamá, non pasa nada. Non te escoito, cando vayas non te escoito. Non quero que te escoita. Non escoito, sabes como vamos. Son moi sensible, non escoito, porque non dis cousas feas, son sensible, non me gusta escoitar. Quen é o que está mal, usted ou chaval? Quién? Aparte deste, teño outra filla, que a filla é normal. Xa. Está estudiando o terceiro de Dereito. Vai ser abogada. Que ben se durme nestes sofás, verdad? Sí, son cómodos. A maravilla. Bueno, que tal? Ben, mira, estoulle dicindo a miña nai que vostede é unha eminencia no seu, que estudou co mismísimo Diego González Rivera. No. Ese é o torero. Ah, Rivas. Rivas. Diego González Rivas, sí, é un cirujano. Estése pendiente da pantalla. Estése pendiente da pantalla. No, ese é o cirujano famoso este da Coruña que operou en todo o país, estudiou el conmigo. El copiaba por min, era o que estudiaba. Pero bueno, el agora, sí. Ese home na televisión din que é unha eminencia. Que non di? Pablo Motos. Que non di? Me falase moi ben del. Ese señor estudiou, o sea, copiando de min, aprobou. E agora anda por os platos de televisión, por aí chuleándose de cirujano, e eu aquí desmontando nas vellas. Nas señoras. Que a miña nai, un respeto. Bueno, que tal? Como estamos? Hai que meterlle humor. Isto hai que tomalo con humor, pois senón estamos jodidos. A verdade é que sí. Bueno, que tal?
Como Ben, va? porque, a ver, o caso é que por fin chegou o meu corazón, Sí, señora, non? xa temos o corazón para Alabanza trasplantar. ao Bueno, Señor. a ver, o corazón xa chegou hai 15 días, O corazón leva 15 días aquí. O corazón leva 15 días aquí no Hai hospital. 15 días que chegou ao hospital o corazón. Entón usted pódeme explicar por que levo eu aquí 15 días comendo brócoli e merluza sin sal? Podendo aforrar este trámite se xa está o corazón aquí no hospital. No, pero hai que esperar. Isto é un cachondeo, Espera, isto é un hai que esperar. cachondeo, me cago en O corazón para trasplantar o corazón novo é como o pulpo. Hai que congelalo primeiro un pouco para despois, entende? Claro. O corazón é como o pulpo, non podes meter fresco. E o corazón tampouco vas mazar. Métese na nevera, está 15 días na nevera, perde o bravío, perde ese sabor a bravío, e pois se trasplanta o corazón. Espera un momento. Estuvo 15 días na nevera. Pero si hai 15 días que chegou o corazón Leva 15 días na nevera, estou e dicindo. estuvo 15 días na nevera, Sí, señora. entonces colleulle o apagón. Bueno, o apagón do lunes pasado, sí, xa estaba o corazón na nevera, sí, xa estaba, sí. Pero estaba o corazón na nevera, pero foi salud, non? Ah, por favor, a ver, vamos a ver, espera. Sí. Nos hospitales teñen xeradores. No, onde teñen xeradores é en Luar. No hospital vamos... No. A ver, no. A ver. Claro que hai xerador no hospital, claro que hai xerador, pero non pa nevera. Son xeradores para quirófano, para urgencias. A nevera vai salud como unha casa particular. Vai salud. Aquí na nevera nosa foi salud, listo. O sea, que tuveron o meu corazón, o corazón novo meu, Sí. tuvo na nevera, ca nevera apagada. Estuvo 15 horas sin luz, sí, pero non pasa nada, Quer dicir, o corazón vale igual, Pero como vai valer igual o corazón? Se a mí mandaronme tirar dúas dúcias de ovos da nevera que me dixeron que non valía pa nada. Mamá, O sea, os ovos non valen e o corazón vale. Isto non ten sentido. Mamá, non sexas paranoica. Na nevera, se non abres a nevera, non escapa o frío. Aí está, É así. aí. Que de verdad, sempre... O que non hai é que abrir a nevera. Que pasa? Basta que che digan que non abras para abrir. E nós abrímola Abriron a nevera. para coller as cervezas. Tuvémola que abrir para coller as cervezas, que temos as cervezas na... O sea, ustedes meten as cervezas na mesma nevera onde están os corazóns. Hai sitio. Abrindo sitio non hai problema ningún. É lo que vou beber, a cerveza quente como a un inglés. Se lle parece, botolle tamén chorizo á paella. Habrá que enfriar as cervezas, digo eu. Non nos poñamos paranoicos. No, paranoicos non, que se meu corazón... O corazón vale perfectamente, estuvo a nevera sin luz, estuvo sin luz, pero vale igual. Corazón. Vamos a ver, se o meu corazón estuvo nesa nevera e ustedes estuveron abrindo e cerrando a nevera, eu ese corazón non lo quero. Dê máis pastillas que quera, pero eu eso non quero, porque seguro que foron as moscas ao corazón xa. E ese corazón non vale para nada, non lo quero. Mamá, vamos a ver, esta persoa que tes aquí Sí. é unha eminencia. Sí. É un dos mellores no seu. Non Sí, eres un dos sí. mellores... Sí. Diño ti. Sí. Pero que non me vale. Pero como que? Non me vale porque estuve un outro día vendo a televisión e saleu o doctor Viso dicindo que se tirara toda a comida que estaba na nevera. Tiras a comida e o corazón vale. Quen dixo eso? O doctor Viso. O doutor Viso eu non quería dicir, pero non é ni médico. Como non é médico? É practicante. Pasa que leva a bata e leva tal, pero non é ni médico. Non é ni médico. No, porque él non é médico, él anda polas televisións, aí non coma patatas, aí non coma... Mete o dedo polo cu a un vello de 90 anos, a ver se eres médico ou non. É moi bonito. Estouche dicindo que eu non quero ese corazón e punto final e se acabou. Joder, señora. Que se hai que tirar ca comida e co corazón non. Vai-me poñer un corazón choco. Mamá, o doctor... Que é unha cousa seria, coño, Xa sei, o pero corazón. él... Mamá, que desquite sacar que... O doctor asegura un correcto trasplante, garantía en todas as súas operacións. Dillo ti. Quen asegura eso? O doctor. Ah, sí. Sí. A ver, eu teño... hai algo que lle digo sempre aos pacientes para que se tranquilicen. Nunca pasa nada hasta que pasa. Dice, o cano enroe hasta que roe. A ver, Quer dicir, o normal é que saia ben, pero
estás poñendo máis nerviosa, Bueno, é o que quer que lle faga. Debía salir ben ao que lle quitamos o corazón, ao donante. Sí. Sin embargo, levamos un chasco criminal. Usted quer ver que, según lle quitamos o corazón, o tío parou, quedou quieto. Non dixo ni mu. Quedouse parado. Pero que eu creo que nin respiraba. É que é así como debería. Bueno, dijo que no. Que no, hai que punto aquí. Ahora sí que así se La va. creo, la creo. ¿Qué? En mi cuerpo no entra. Y punto final. Déxame a mí, por favor. acabó. Mamá, No. por favor, pon coherencia ao asunto. Levamos 2 anos esperando o corazón. E agora que chega, poste repugnante. Poñome repugnante. É que tía. poste repugnante. Pero que medo ten usted? Me cago Que na- medo ten? Pero ti acordas tú unha vez que fixen unha pota de lentejas e quedoume fora da nevera e puxéronse ácidas que non había caras comer. Ti imagina o corazón. Razona. Por favor, razona, que é serio isto. Vale. Veña, Falando vamos. de todo un pouco, onde vai o señor que estaba aí ingresado? ¿Eh? O compañeiro meu que estaba aí, onde vai? Este estaba tamén para... Estaba pa trasplante. Estaba para trasplante de corazón tamén. Poñémoslle un corazón que estaba na nevera Xa tamén. operar? Sí, sí. E que tal? Moi ben, moi ben. Moi ben, moi ben, moi ben. Poñémoslle o corazón e... Bumba. E ben, moi ben. Pero onde vai? Quen? O meu compañeiro? Marchou xa para casa. Porque operámoslo pola mañá e dixo el: "Ai, ó, está máis cerca ao parking que a habitación, xa tirou." Tirou. Tirou. Tirou que aínda no coséramos e dixo: "Xa me coso eu na casa, que non Pero teño..." marchou el solo? Marchou el solo polo seu pé, sí, hombre. Mais tranquila, xa. Marchou el voluntariamente, quer decir, Pero extrañame que marchara e deixara quedar aquí a carteira malo teléfono. Sí. Sí, ten chamadas perdidas. E deixou a carteira, sí, co DNI. Ah! Claro, normal. Pa que o quere? Ao poñerlle corazón novo, vida nueva. Xa non é o mismo DNI. Claro. Claro, claro. Claro, claro, xo dixo Rafael. Rafael o cantante, cando lle puñeron o fígado novo, dixo: "Ahora vida nueva", pois igual. Ves Vida a nueva. señal, mamá. Bueno, pero iPhone 15 pa papá. Sí, señor. Bueno, entonces, ¿qué? Bueno, pues nada, entonces usted asegúrame que o corazón non ten mal ningún, non? Pa min está ben. Agora, que non vai levar é usted. Estácho Quen dicindo. ten que estar convencida é usted. Eu vou no coller, vou yo meter, pim pam, pim pam. No, pero se o corazón non ten mal ningún, O corazón non está mal Está ningún. perfecto, se mamá. fai o favor, usted ponllo ao meu fillo. Que yo poña ao seu fillo. Non entendo. Que pretende? A ver. Que non necesite usted. Sí, Eu estou vendo o pero corazón. ti metes o corazón o podre, Claro, está podre. Que non está O da podre? nevera. o da nevera, Meto yo ao fillo. metes ao meu fillo. Que non Sí. está podre, mamá, está E perfecto. o do meu fillo metesmo a min. Mamá, non está podre, por favor. Eu estou vendo o corazón. Se non está podre para ti todo. Claro, sí. A ver, Está ben. non está podre, non está podre. Está Para ben. ti. Claro, claro. Claro. Ah, carallo, é que aí apretou. No, ten razón. Pero eso é unha absurdez. Eso é absurdo, teóricamente falando. A mí dame igual que eu hasta as 3 non marcho. Entón a mí dame igual cambiar un corazón que dous. Que non vai estar o doutor ciscando corazóns por aí, o loco. Que me dá igual que non Que teño tis un problema. hombre ocupado. Eu abre que yo meta pola boca ou polo cu. Eu meto yo por onde quero usted. Eu meto yo usted. Ah, que máis lle dá? Non pasa nada. Lle dá, non vai, claro. Alá, Eu igual meto poñermo yo a usted min. o corazón da nevera, que dice usted que está ben. E o seu meto yo É claro, esa cama quedou libre, non? No, espera. Déitate aí xa. Por favor, poñemos cordura, espera. Polo que sexa, pode ser que a miña nai este desvariando por efectos anestésicos. A anestesia podeche facer desvariar. Que pasa? Que primeiro habería que poñerlla, que non lla poñemos aí. Pero vamos a ver, que tanto discutir? Ti polo día da nai que foi hai pouco regalastesme algo? Regalastesme algo? Pois que cousa tan bonita sería que lle daras a tua nai o teu corazón. Sería precioso. Mamá,
teño o corazón perfectamente e non... Que non lle apetece, vamos. Bueno. Que non lle apetece polo que seña. Pulpe, non hai máis discusión, xa está. Se, digo eu. Mami, non, que non... Cría cuerpos y tendrás muchos. Vamos a facer unha cousa, vamos a facer unha cousa. A ver, se vou buscar o corazón ali á nevera, eu traigo yo, e usted veo, miro, se lle cheira, tirámolo, non pasa nada. Isto hasta aquí o veis é como unha chuleta de ternera. Eu vou por ela. Pode ir buscar o Eu corazón. enseño o corazón. E usted me dice sin compromiso ninguno. Me gusta ou non me gusta. Eu tiro yo. Eu boto. Claro, que a mí me da igual. É que a mí me da igual. Non é unha cousa miña. No, está ben. A ver, Que lle gusta, poño. Que non lle gusta, tiro yo aos cochos. Está ben. É que a mí me da igual. No, si usted- Me dá pena a persona que o cedeu. se Bueno, usted pode facer eso, eu agradezo. Eu vou buscar. Porque tamén lle vexo o color, vexolle como está a cousa. Non vai estar latindo, eh? No, É dicir, non no, está. pero bueno. Hai que arrancalo. Pero pode ir buscar o Vou corazón. buscar, que non me caemos a niña Hombre, para por buscar. favor, oh. Homelo, E ahora así mismo. tamén lle boto un vistazo e Bótalle vexo... un vistazo e non pasa nada. Vexo como Fermín, está. Por favor, podes comportarte. Coita, que teño un... Pero xa que... sei Vas como- sobre todo, que vas facer? A ver, Mira, que... voulle dicir... Coita, coño! Coito. Voulle dicir que meta o corazón nun vaso de agua. Como a cos ovos, non sabes? Si flota, é que o corazón está ben. Si flota para arriba, si o corazón flota, é que está ben. E se non? Ou era ao revés? Se ia para baixo era que estaba ben, ou... Bueno, Eu xa non me aquí. acordo ahora, ai, Dios mío, como estou da Está cabeza. aquí. Tanto lío, ao final acabamos antes. Vémolo, botámoslle un vistazo. Sí, hombre, a ver. Oye, non nos gusta, a la mierda. Habendo Pues esa bueno, outra posibilidad, cousa. a verdade é que Isto non é facilita. obrigación de nairo. Casa que as cousas hai que velas. A veces parece que... Está en hielo, Quero Ay, decir, ya, isto no te- está... ¿Qué? ¿Qué pasa? Pois igual era verdad que non valía que deberon no tirar, que non está. Como non está? No, non está. Pero si ten que estar aí, non dixo usted que estaba aí, pero... Ten que estar, pero non está. Menos mal. Menos mal. Está. Aquí está. Polo menos está a cerveza. Pero que facemos? Mierda, perdeuse a cerveza tamén.